Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela. Saúdavos Ramón González, con Matías Nicieza, como sempre, no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil grabando este programa para que poidades ver na canle de YouTube do Pescado Rubén. Xa vedes que ademais hoxe adiantamos un día pois a emisión do programa por esa ponte de Semana Santa. Así que se sodes máis de Xoves Santo e queredes seguir escoitando o programa no seu horario habitual, podedes facelo a través da canle de YouTube do Pescado Rubén. Bueno, semana distinta con dous retos diferentes para os dous equipos do Pescado Rubén. O equipo feminino vai aparcar por unha semana a competición ligueira e vai loitar en Marín polo título da Copa Xunta, mentras que o equipo masculino pois vai recibir ao Manzanares nun partido correspondente á 26ª xornada de Liga, que vai ser o venres. Hoxe imos falar deses dous partidos, deses dous envites. Imos tamén falar da andaina da selección galega Benxamín nos campeonatos de España de base disputados a pasada fin de semana en Cidade Real, e vamos ter tamén tempo para repasar a xornada de baloncesto. E imos empezar o programa saudando aos nosos convidados de hoxe. Falta un que virá máis tarde en canto acabe o adestramento, que é Edu, o porteiro do primeiro equipo do Pescado Rubén. E de momento temos con nós a tres dos integrantes desa selección galega Benxamín que participou no campeonato da Confederación Nacional. Son José Manuel Ares, o adestrador. Boas tardes. Hola, boas tardes. Temos con nós a Walter González. Boas tardes. Hola. E temos con nós tamén a Mateo Domínguez. Boas tardes. Boas tardes. Imos empezar pola actualidade do equipo femenino do Pescado Rubén e despois imos falar cos nosos convidados dese campeonato de España. Bueno, como dicíamos, toca Copa Galicia, Copa Xunta para rapazas. A primeira semifinal será na que tomen parte o sábado ás 5:30 no pabillón de Arraña, Ourense en Vialia, Pescado Rubén. Bueno, cambio de chip para o equipo laranxa despois de facer os deberes e volver de Cádiz cos 3 puntos na Liga. O equipo que adestra en Julio Delgado máis Lucas vai viaxar a Marín con gañas de acadar o primeiro título da tempada. Como se soe dicir, non vai haber rival doado para o cadro burelés. Neste caso non é un tópico, sino unha realidade. Vai dirimir o trofeo con outros 3 equipos da máxima categoría da primeira división española de fútbol sala. O Ourense en Vialia é o 6º clasificado, vai ser, como dicíamos, o rival do Pescado Rubén na primeira semifinal. Xusto acto seguido pois van disputar o Poio Pescamar, o 7º da máxima categoría vixente campeón da Copa Galicia, e máis Lucidade das Burgas, pois van disputar outra praza na final, que será o domingo, tamén no mesmo escenario, na Raña, a partir das 7 da tarde. Hai uns minutiños faláramos con Lara, a xogadora do Pescado Rubén, e isto que nos contaba pois, sobre esa Copa Galicia. Lara, benvida a Xogo Bonito. Boas tardes. Bueno, descanso pola Liga, ven a Copa Xunta, a Copa Galicia, é un cambio de chip. Como afrontades esta competición? Pois con moitas ganas e moita ilusión, porque é un título que levamos un par de anos sin conseguir e que é moi importante para nós. Falabas dese último título, foi, como dicen, en 2015, non? Creo que en 2015. Sí. Fuches protagonista, membro da plantilla. Xa tocaba volver a Copa, non? Sí, a verdade que bueno, que somos un club que somos referente en Galicia, e o noso deber como equipo e como club referente é conseguir o título o maior número de veces posible. Bueno, como protagonista noutras edicións pues do equipo campeón, que se precisa? Que crees que é necesario para gañar este título? Bueno, é clave, pero para todos os partidos a atitude e a concentración. Temos que estar moi concentradas porque temos un rival moi fuerte que nos vai exixir moitísimo, pero esta semana estamos adestrando moi ben e creo que vamos a ter opcións de pasar á final. Bueno, falando dese rival, o Ourense en Vialia, xustamente vos privou a pasada tempada pois estar nesa final, non? Se non me equivoco. Sí. Hai ganas de revancha? Bueno, a ver, non é revancha porque a plantilla
non é igual, sí que che queda a espiña clavada, pero bueno, afrontámoslo como un partido máis, sin pensar no ano pasado e con moitas ganas. Tedes unha referencia para vos do partido de Liga, xogaste na xornada 13ª, 4-5 nos remedios no voso favor. Como foi ese partido? Pois foi un partido complicadísimo, que se decideu por pequenos detalles, no que houbo varias expulsións, expulsáronnos a Dani, tamén a Tai, e tivemos que sufrir moitísimo para conseguir os 3 puntos. Creo que este fin de semana tamén vai a ser así, que vamos a ter que sufrir moito se queremos pasar a eliminatoria. Por que se caracteriza este rival, Ourense en Vialia? Bueno, é un rival moi duro, últimamente está tendo unha defensa máis en media pista, ben cerradiñas e intentando salir á contra. Eu creo que vai ser clave intentar non cometer erros en ataque e que poidan aproveitalos. É un equipo que además ten moitas xogadoras internacionais e con moita experiencia, non? Por citar unhas poucas, Vane, Sara Moreno, Bea Seijas, quenes levan un pouquiño o peso do equipo? Cales son as xogadoras que credes que debedes vixiar? Bueno, eu creo que ten unha plantilla moi compensada, que non nos temos que fixar en aire en particular. Está claro que Bea Seijas ten unha trayectoria envidiable, e hai moitas xogadoras internacionales de moita calidad, pero bueno, teñen eu creo que o seu fuerte é o bloque, leva moitos anos traballando xuntas e non nos deberíamos centrar nunha sola xogadora, eu creo. Onde pode estar un poquinho a chave de victoria? Falabas de non cometer erros, sobre todo, non? Sí, porque ca súa defensa que están facendo últimamente, unha defensa pechada, pois si fallamos pases en ataque, elas son rápidas á contra e poden nos facer daño desa maneira. Pola outra parte do cadro, Poio Pescamar, Cidade das Burgas, a pesar de que o Cidade das Burgas non está a pasar ben, está sufrindo nesta tempada na primeira división, 4 equipos da máxima categoría loitando polo título. Sí, por eso é tan bonita a Copa Galicia, porque ten moitísimo nivel. Bueno, na outra semifinal, pois está claro que o Poio parte como favorito por plantilla e por clasificación na Liga, pero bueno, a un partido pode pasar calquer cousa, e todos os equipos salen moi motivados, porque esta competición é moi especial para todos. Bueno, Lara, pois moitas gracias por atendernos e que poidades vir de voltar de Marín coa Copa. De nada, moitas gracias. Pois en relación tamén co equipo feminino, hai que destacar outra nova que trascendeu hoxe, é que non prosperou a reclamación do Cidade das Burgas por alineación indebida no partido que tiña contra o Pescado Rubén nese enfrentamento entre os dous equipos, así que o equipo laranxa vai seguir podendo contar con eses 3 puntos na clasificación que obtivo na pista. Imos agora si falar con Walter, con Mateo e máis con José Manuel Ares dese campeonato de España de base. Como xa sabedes, na pasada fin de semana disputouse en Ciudad Real ese campeonato de España da Confederación Nacional de Fútbol Sala. Foi nas categorías cadete, infantil, alevín e benxamín. Varios xogadores do Concello, tanto do Pescado Rubén como do Castrelo, vestiron a convocatoria, vestiron a camisola, da selección galega na competición, entre eles Walter, Mateo, Walter que xoga no Pescado Rubén, Mateo que xoga no Castrelo, que defenderon ao combinado Irmandiño Benxamín e volveron co segundo posto, coa medalla de prata. E ademais competiron ás ordes dun técnico tamén daqui, de José Manuel Ares. Bueno, vamos a empezar a falar sobre ese torneo. Que tal o pasastes, Mateo, Walter? Bien, unha experiencia nueva. Nunca forades coa selección galega? Xa forades máis veces? Como foi? No, foi a primeira. O voso debut logo. Que vos gustou máis? Con que vos quedades dese fin de semana? Co equipo. Tiñades bon rollo logo, imagino. Vos erades vos compañeiros entre todos. Bueno, ganou Andalucía na vosa categoría. Ganou en realidad en todas as categorías, José Manuel, nas 4. En todas. E na vosa, chegastes como correu no caso do cadete, que tiñamos aquí
pois noutras edicións do programa Xogadores do Cadete chegastes igualados ao último partido contra Andalucía e Andalucía pois Sí, levou a vitória. levou a vitória. Que credes, rapaces? Xusto gañador Andalucía? Non? No. Por que non foi xusto merecedor logo desa medalla de ouro? Por que debeu ganar Galicia? Os árbitros non eran bons. Os árbitros barrían un poquinho logo para Andalucía, non? También pegaban patadas y no jugaban sucio. Que vos pasou cos árbitros, José Manuel? Que vos pasou aí? Nada, tiraron moito máis para Andalucía que para nosotros. Porque nosotros en 8 ou 9 minutos xa tiñamos a quinta falta. Pero bueno, en Benjamines... También los árbitros no sabían dónde colocar el doble penalti. Colocaban no penalti. Así que tú vestes aí, Sí, non podías defender logo con toda a energía, non? Foi imposible. Bueno, que tal xugaban eles? Como eran? Técnicamente vos, fortes, físicamente? Como... Rápidos. Eran moi rápidos. Tocaban muy bien el balón. Sí, era un bon equipo, a verdad que estaban ben preparados. Pero en puertas siempre hacía lo mismo. Salía, nos pitaba falta del medio de campo, sacamos, nos la robaba, seguía y gol. O sea, que aproveitaban un poquinho os vosos errores, Sí, non? pero bueno. Que vos faltou para ganar? Que credes que vos faltou ao mellor? Intensidad Intensidade? Rapidez. Rapidez? y tiro y regate. Bueno, falando do voso equipo, da selección galega, en que diríades que destacades como equipo? Que cousas boas tiñades como equipo? O grupo. Bueno, grupo. Erades unha piña logo? Sí. Erades vos ben? Tocamos bien el balón. Teníamos tiro. Hablábamos. Iso é moi importante falar Nos reíamos. no deporte logo. É importante estar en comunicación constantemente, non? Hay que ser un equipo. Bueno, que sabor de boca vos deixa José Manuel a medalla de prata? No, é boa cousa. A de plata, nosotros na pista demos todo. Ese é o principal. Fastidiounos eso, non ganar, pero bueno. Contento por eles. Porque na pista que deron todo. Nas duras partes, a base de que nos deron por todos os lados, pero contento por eles. Fixestes un torneo casi perfecto, menos esa final que foi do lado de Andalucía. Imos repasar un poquinho partido por partido. O primeiro partido foi contra Castela-La Mancha, que era o equipo anfitrión, non? Como foi ese encontro? No, ben, o primeiro costou-nos un pouco entrar no partido, porque era o primeiro partido, entón os nervios tamén afloraban algo por aí, pero bueno, depois cando entraron o primeiro gol xa soltáronse e para diante. Había moito ambiente no pabellón nese partido contra Castilla-La Mancha, que era o equipo anfitrión. Sí, mucho. Xugastes a primeira vez que xugarades así para tanta xente, con tanta xente na grada ou... No, xa te xugado... Sí, xa teño acostumbrado, xa tedes certa experiencia logo. O segundo partido foi contra Valencia. E tamén o resolvistes bastante ben. Sí, foi bastante máis doado que o Castilla-La Mancha. Pero bueno, aí xa o equipo era un pouco máis inferior. Resolvimos bastante ben. Bueno, a nivel individual, Mateo e Walter, tuvestes minutos, cantos goles marcastes? Acordades vos? Sí. Eu 5. 5 de Walter. E Mateo, 4 goles. Ainda marcastes. Porque onde xugades habitualmente? Que posición xugades? Eu de cierre. Cierre. Os dous cierres. Temos os dous cierres aquí de rotación logo. Sí. E ainda así marcaron entre os dous 9 goles. Así que son bastantes, son abondos. Sí, é o queixo. Cales son un pouco as cualidades que tedes como xogadores? Cales diríades que son? Tiro, regate, Walter? Pase más o menos. Pase? Alguna cousa máis? rapidez. Bueno, sendo dous cierres, supoño que defendedes ben, non? Sí. Sodes solventes. Sí. E agora quería que me dixeras tú un defecto, unha cousa que teñen que mellorar cada un deles individualmente. En que pode mellorar Walter, en que pode mellorar Mateo? Dentro do bon. Bueno,
Mateo ten que utilizar máis o regate, e o que é o Walter ao revés, xa utilizando máis o regate. E que estamos dous aí, un utilizando máis, outro de menos, pero ben, os dous, ao contrario, son defectos tenos todos, pero bueno, fan nas posicións que están e todo, fan bastante ben. Bueno, a nivel humano, como son? Como se comportan? Son un ejemplo, eso, son moi buenos. Pero bueno, todo o grupo, os outros tamén foron todos unha piña, portáronse moi ben, entre todos xuntos. Non, bueno, con eles. Que xogadores vos chamaron a atención así da selección galega, do vosso equipo, ou mellor, se vos acordades de algún xogador do rival, que ambos así vos pareceu que era un moi bon xogador, dos que xogaban con vos? Todos, parece. É difícil escoller un logo. Sí, ten as súas cualidades. O nivel era alto. Bueno, Walter xoga no Pescado Rubén. Mateo e Ares, pois Mateo xoga no Castrelo e Ares é o entrenador. Hai pique ou como é entre os dous equipos? Que va. Vámonos ben. Sí. Xa xogastes esta temporada un contra o outro? Sí. E como foi? Como quedastes? Ganamos. Ganou o Castrelo. Merecidamente. Sí. E xa xogastes tamén o partido de volta ou todavía non? Sí. Sí. E acabou la liga. Acabou a liga e Veñen os provinciales. gañou o Castrelo. Sí. E agora veñen os provinciales. Bueno, así que logo antes erades os rivais e agora fostes compañeiros, non? Bueno, contádeme un pouquiño sobre vos, quen son un pouco os vosos ídolos, en quen vos fixades normalmente? Quenes son os vosos xogadores así de referencia? Isco, Asensio, Busquets, Iniesta. Se a selección española en pleno. Sí, bueno. Bichelos antes supoño que che gustaron, non? Antes fixeron un bon partido. Mbappé. Bueno. Mbappé tamén, bueno, un pouco de todo. Casi nada. Walter, Asensio, Cristiano. Cristiano tamén. Estadesme citando xogadores de fútbol, porque además vosotros non só xogades a fútbol sala, sino que tamén xogades a fútbol, non? E Ricardinho. Ricardinho tamén. No teu caso non, Walter, no teu caso xogas solo a fútbol sala, non? No teu caso, Mateo, dase un pouco as dúas cousas. Que che gusta un poquinho máis? Lo tengo moi difícil. De momento non te queres decidir porque podes facer as dúas cousas, non? Así que podendo compaginar. Bueno, José Manuel, imagino que nestas edades que teñen os nenos tedes entre 9 e 10 anos, non? Vosotros. Supoño que lles insistes moito, aparte do aspecto deportivo, no aspecto personal, un pouco que lles intentas inculcar. Sí, miramos moito eso tamén no colegio, como van nos estudios, todo, miramos todo. Depois o comportamento, o respeto, non é só coller e vir a entrenar ali e listo, ou xogar. Hai outros valores que hai que inculcar e están, sobre todo nestas edades, para que as collan. Que é o principal hoxe en día, é sobre todo ter o respeto ao compañero ou ao que enseña, vamos. E falando dos estudios, que tal van? Como os levamos? Ben? Sí. Todo aprobado, todo ben? Bueno, pois son vos xogadores e tamén vos estudiantes. Bueno, pois foi un placer tervos aquí en Xogo Bonito. Gracias. Noraboa por esa medalla de prata e seguiremos vos a pista tanto ao Castrelo como ao Pescado Rubén Benxamín e tamén no equipo de fútbol do Porto de Burela. Moitas gracias. Un placer, chicos, moitas gracias por estar aquí. Vale, chao. Pois logo de falar con estes representantes desa selección galega Benxamín que levou a medalla de prata en Ciudad Real, imos falar agora de base, vamos seguir falando de base, pues, dos torneos que se van disputar na Semana Santa. Recordarvos que antes do partido do equipo masculino, que vamos abordar agora mesmo con Edu, que chegou aí un minutiño do adestramento,
Pois antes dese partido, o venres 30 de marzo, desde as 4 menos cuarto, no pabillón Monte Castelo, vades poder desfrutar pois do triangular, do torneo de Semana Santa da Fundación Indecum. Pois xa digo, xusto antes do partido do primeiro equipo. Van tomar parte nese triangular as Escolas Deportivas de Lourenzá, a Asociación Cultural e Deportiva Xove e Mailo Pescado Rubén, os tres na categoría biberón. Así que xa sabedes, tedes unha xornada de fútbol sala completa, se queredes, empezando no Monte Castelo e acabando con ese partido do primeiro equipo. Tamén van disputar esta vez fora da Mariña torneos amigables nesta ponte, pois o cadete vai no facer en Betanzos, donde vai competir polo título con outros 7 equipos, e o infantil pois que se despraza a Laguna del Duero, ao Valladolid, para medirse a equipos como Arroyo ou el Pozo Murcia. E xa temos con nos recén chegado do adestramento. Agradecemos a Edu. Boas tardes, Edu. Hola, boas tardes. Pois que viñera con tanta rapidez do entreno do Pescado Rubén. Sí, de libertad. E vamos xa a analizar con Edu pois ese partido, ese Pescado Rubén Manzanares, que é o Hidalgo, que vai ser o venres desde as 5:30 en Vista Alegre. Bueno, pois o Pescado Rubén afronta o treito final da tempada, desa riga regular, polo menos con plena confianza. Ben, como sabedes, de gañar 2 partidos consecutivos ante ademais rivais da zona alta como Antequera e Portollano. O Pescado Rubén está colocado na 4ª praza, depende de si mesmo para asegurar pois unha posición no playoff, e ademais facendo con factor cancha. E os de Juanma pois esperan nesta situación a un Manzanares que é un 10º da segunda división, suma 31 puntos, e que de momento pois ten unha temporada bastante tranquila, cos postos de descenso bastante lonxe, e que non está a pasar apuros. O Manzanares chega a Burela tamén en boa forma, ven de ganar pois os 6 puntos dos últimos 6 disputados, gañoulle a Tenerife e a Portollano. En xeral leva un bon mes, porque a principios de mes pois plantaron moita guerra na pista dun dos galos da segunda división de Antequera, perderon pola mínima. Bueno, Edu, chegades ao encontro, a verdad que nun momento moi doce, non sei se é un dos mellores da tempada, o mellor da tempada, por como gañastes esos 2 partidos, non, contra rivales moi complicados, e además vindo dunha racha negativa, que eran 3 derrotas consecutivos, o equipo necesitaba ganar e respondeu de maravilla, non? Sí, o equipo volveuse a sentir forte, non? Despois desas 3 derrotas consecutivas, o nivel defensivo volveu a ser o que era, volvemos a ser o equipo menos goleado da categoría. Eso é unha das nosas armas máis fuertes, non? Entonces, nada, afrontar estes 5 partidos que quedan, 5 finales, porque estamos empatados con Antequera, temos o golaveraje a favor, e temos que quedar segundos como sexa, no? Para ter o factor cancha no playoff. Falando dese factor cancha, desa, bueno, pues, deso que sería positivo, moi positivo conseguir, estades en disposición de facelo dependendo de vos mismos, non? Que é un traballo costou ao largo da temporada, pero aí está o equipo nesa posición. Sí, despois deses 2 altibaixos que tuvemos durante a temporada, pues agora parece que volvemos a ser o que éramos, non? Entonces temos un calendario que, entre comillas, é favorable para nosotros. Temos que empezar xa este viernes para quitarlo adiante. Respecto aos rivales, ese Manzanares, o partido da primeira volta foi un 1-6, máis un partido que acórdome de comentar pois que era unha pista a priori complicada, non? Manzanares é un equipo que suele sacar moitos puntos da súa pista, creo que tiñan ademais pista de goma, me parece, se me equivoco. Sí. E bueno, ainda así sacastes o partido ben, con claridade. Como foi aquel partido? Bueno, como ves ao rival a partir desa primeira toma de contacto, ese partido da primeira volta? Sí, pois dos recordos que teño, pois acórdome que foi unha primeira parte bastante igualadísima. Creo que fóramos un 2 ao descanso, eles tendo bastantes ocasións. Na segunda parte, cando marcamos o 1-3, pois aí rompeu o partido, non? Eles sacaron o porteiro e foi cando sacamos vantaxe no marcador. Creo que unha das chaves deste fin de semana pois é que, como dices ti, que eles na súa casa xogan nunha pista de goma, e teno que notar, aquí temos que ter un ritmo altísimo, que o balón ande moito para que eles se fatiguen, é un equipo veterano, entonces temos que darlle moita velocidade ao balón.
Fala sobre todo das características do rival, desa veteranía, non? Esa experiencia que teñes. Sí, teñen casi todos teñen moita experiencia no mundo do fútbol sala, teñen un pívot que é bastante bon, que se gira moi ben, temos que ter cuidado con eso. Más que nada eso, temos que seguir sendo nosotros, ¿no? defendendo, estamos saliendo moi ben as contras últimamente, creo que o equipo ahora mismo que está moi ben. Vai ser un partido quizá polo que dis, non? Que quizá vos vades ter que levar un poquinho máis o peso do partido, eles quizá esperen un poquinho máis pechados, non? Quizá vos das esa sensación. Sí, no, os vídeos que estamos vendo durante a semana dice eso, ¿no? Que os últimos partidos, que como dices tú, que os está sacando adiante, están xogando en media pista, non? Incluso cando van perdendo siguen xogando en media pista, creen moito no seu sistema de xogo, entonces nosotros temos que ter moita paciencia. Creo que vai ser un partido como contra o Prone de Lugo, que foi así un pouquiño diferente, entonces temos que ter paciencia, control de balón e non danlles contras. Bueno, a do nivel personal, nun bon momento, que además, bueno, coincide con un momento no que o equipo pues, te necesita, non? Con esa lesión de Alex, moi bon partido contra Antequera, por exemplo. Que tal te atopas? Ben, encontrome ben. Busco, como digo sempre, a regularidade, que é unha das cousas máis importantes neste deporte. Estar sempre a un nivel, nunca baixar nin subir. Eu creo que é importantísimo para que o equipo teña confianza da portería, e agora que está Alex lesionado, pois hai que estar aí a tope. Además, como estás dicindo, non? Levades xornadas sin ser o equipo menos goleado, volvistes a conseguir, digamos, ese mérito. O equipo está, sobre todo, dá a sensación moi sólido, non? Na portería moi ben, ou partidos incluso que tuvestes que afrontar inferioridades por expulsións, o equipo prácticamente non concedía ocasións. Estades moi fortes. Sí, é unha das armas máis importantes deste equipo, non? A defensa. Creo que estamos a un nivel altísimo, cando non estamos a ese nivel notase, así foi esas derrotas que tuvimos aí. Creo que esa arma é importantísima para nosotros de aquí a final de tempada. Bueno, depois a seguir fortes nesa faceta defensiva, a gañar eses 3 puntos contra o vosso rival deste fin de semana, e a seguir ben no que queda de competición. Pois moitas gracias. Moi agradecidos, un placer como sempre terte aquí en Xogo Bonito. Moitas gracias. Pois despois de pulsar a actualidade do pescado Rubén feminino, do masculino, e máis dese campeonato de España de fútbol sala de base do equipo Benxamín, imos falar agora de baloncesto, os resultados de básquet da pasada xornada do Club Baloncesto Burela. Houbo un par de partidos na categoría cadete masculina, derrota na casa do equipo burelés ante un dos mellores equipos da categoría, o segundo clasificado, o Hierros Ferreiro, por un tanteo de 52-79. Pois así as cousas, despois deste partido os bureleses pois transitan pola zona media da táboa, teñen 9 victorias e 6 partidos perdidos. Respecto ao equipo de pre-mini básquet masculino, o Club Baloncesto Burela perdeu tamén contra outro rival complicado na pista do líder, o María Auxiliadora, por 56-38. Decir que hoxe, pois onte, mellor dito, perdón, foi a presentación da Semana do Deporte, que organiza pois o Concello de Burela en colaboración coa Deputación de Lugo. Xa sabedes, entre o 5 e o 9 de abril vai haber diversas actividades relacionadas co deporte. Vai haber un clinic de baloncesto con un xogador do Obradoiro, da ACB, con Jordan Baczynski. Vai haber pois unha charla sobre o deporte profesional na que van participar Ana Robero e máis Luisma, xunto con Adrià Carmona, xogador do Club Deportivo Lugo de segunda división de fútbol, e o propio Jordan Baczynski. Vai haber pois conferencias sobre nutrición, sobre alimentación saludable. Vai haber tamén oportunidade de facer deporte con un circuito infantil e unha baixada de enduro que vai organizar o Club Cerezo Bikes.
en fin, un montón de actividades que pois vamos repasar o vindeiro luns nun programa especial aquí en Xogo Bonito. Así que, máis nada, por a nosa parte, por hoxe, moitas gracias por estar aí, por escoitarnos. O luns volvemos con máis deporte, con máis Xogo Bonito, aquí en Radio Burela. Ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.